promover o uso da lingua, o Departamento de Galego do INSTI súmase a todas cantas campañas aparecen. Eu cheguei a coñecer a campaña de Aquí tamén se fala galego polas redes sociais e decidín propoñer no centro a participación nun momento no que se empezaron a sumar centros de toda Galiza e eu dixen, bueno, pois, nós tamén imos participar. E a verdade é que foi unha pasada en cuestión de semanas, pasou de ser unha cousa reducida non a Coruña e ao Rafael Dieste, a sumarse centros de toda Galiza e aquí en Vigo temos Vigo empapelado, con Aquí tamén se fala. No IES Alexandre Bóveda, dentro da campaña Aquí tamén se fala galego, un grupo de alumnas repartiu cartéis polos comercios e fixo unha enquisa sobre o uso da lingua en Vigo. Coñeceron moita xente e levaron algunha sorpresa. Decidimos que o alumnado de segundo bacharelato, que ten que preparar tamén o que é o contido de sociolingüística, aproveitase a dinamización con Aquí tamén se fala galego, cunha enquisa nas tendas, neses centros de ensino ou asociacións culturais nas que decidiron formar parte da dinámica de Aquí tamén se fala galego. Que era o final realmente da súa enquisa, do seu traballo, era reflexionar despois dos resultados. Pois, por exemplo, Inés, que estivo referenciando o barrio de Matamá, percatouse de que en Matamá era moito máis doado empregar a lingua galega, atopar espazos no que as persoas empregasen a lingua galega, que, por exemplo, o cartaz que puxo aquí no barrio na cidade. Tamén era consciente de que en Vigo é das cidades onde menos galego se fala de toda Galiza, polo que xa iba cun pensamento bastante negativo do que me iba a encontrar. Sin embargo, encontrei unha resposta bastante positiva en algúns comercios. Pois a miña resposta foi positiva porque